A min non me deu nunca ningún medo esa viaxe constante entre o obxectivo e o subxectivo, entre o interior e o exterior, entre o real e o imaginario e entre a ficción, digamos, e o documentario, non? Por falar destes termos. Quero dicir, isto o incluo mesmo nos traballos de investigación e ninguén, até o de agora, puido decir que os resultados non foran científicos.